Eu chámome Olegario Sampedro, son o autor da parte expositiva do proxecto artístico-literario Libertas, que é un proxecto triple, cunha parte expositiva artística, outra parte reivindicativa de dereitos humanos, basicamente liberdade de expresión, e a terceira parte tamén didáctica para divulgar, sobre todo en población xoven, dereitos humanos a partir do dereito a liberdade de expresión na literatura e no xornalismo. A exposición actualmente parte de 9 instalacións que teñen como fío condutor e común o seu dereito a liberdade de expresión de diferentes formas en distintos países en distintas épocas. Este proxecto empezou dunha forma formal para o 82 Congreso do PEN Internacional, ocurriu-nos facer algo en función da literatura, de escritores e escritoras que están no case list, é dicir, na lista de casos que o PEN Internacional ten aberto. Aproximadamente hai 1000 autores que o que se lle quer é darlle publicidade a través dos medios e da prensa internacional da súa fragilidade ou do seu caso. É dicir, que empezou como unha cousa puntual para un proxecto e alargouse e seguirase alargando. Para nós é unha satisfacción moi grande este éxito e esta divulgación.